Ola, que tal? Bueno, pois aquí estamos, un saúdo dende aquí, un placer estar hoxe con vos. Eu son Beatriz Busto Miramontes, son antropóloga e son a autora deste libriño que hoxe publica a Través Editora, titulado Un país a la gallega, Galiza no novo franquista. O que me motivou a min a escribir este libro foi, basicamente, pois este día, partillar con todas e todos vos, en formato de libro, todas as conclusións, todo aquilo que eu aprendín na miña investigación doutoral, non? Que foron moitas cousas, pero principalmente como se nos representou aos galegos e ás galegas e a Galiza en xeral, como se nos representou a través do nodo, que xa sabedes que é un organismo cinematográfico franquista, non? Entón, esa representación que se fai de nós é unha representación que ven de fora e nos define a nós cara adentro, ca que non hai posibilidade de dialogar, digamos, non? Entón, o que espero dele precisamente que se lea, non? Que se lea para poder partillar de onde veñen tamén certas representacións que ainda operan hoxe en nós, poder divertirte, indignarte ou indignarte divertidamente, non? Rir tamén, ou incluso chorar da lástima, vendo cales son esas representacións ou esa definición que se fai de como nos somos dende o réxime franquista e dende o uso que fai do noso folclore, non? Pois unha imaxe moi estereotipada, moi folclorizada, e como se fose unha postal ou unha estampa pola cual o tempo non acabou, non aconteceu, digamos, non? Somos un país conxelado, non? Daí a idea de un país a la gallega, non? Sazonado e así conxelado nese lugar, non? Nesa receta. E o que máis pode sorprender del ou da súa lectura, penso que quizáis non é tanto a crítica que fago ao nodo franquista e a representación folclorizada que fai de nós, que eso seguramente sexa un lugar pois evidente ou máis evidente, senón que tamén vouche propoñer a través da lectura que reflexiones honestamente sobre canto dese folclorismo ou dese esencialismo que aparecía en nodo está vivo hoxe a través de nós, a través de ti, a través de min, canto dese folclorismo opera en ti inconscientemente e sin que te des conta, pero que sigue de algún xeito operando unha imaxe ou unha narrativa estereotipada de nós que sigue afectando a súa vez a nosa autoimaxe de nós, non? O xeito no que nos vemos a nós. Entón, nada, espero que te divirtas, que disfrutes da lectura, que partilles o libro con as persoas que penses que poidan estar interesadas en esta cuestión e nada, mándoche unha aperta grande dende aquí, un coidadevos moito e o gallá nos vexamos pronto por aí fora. Un saudiño.